O Concello de Cambados pon en valor o traballo das mulleres en diferentes sectores coa celebración da súa primeira feira de artesanía femenina. Trátase dun mercado situado no Paseo da Calzada composto por 30 stands con produtos creados por mulleres. Onde nós podemos visibilizar o traballo de mulleres que han sido programadas para estar sempre nun segundo lugar, non? Entonces aquí é como, por fin, en sectores que sempre estaban liderados por homes, dar visibilidade aos emprendementos femininos. A feira non permite só amosar os produtos destas creadoras, senón poñer en valor as súas destrezas por riba incluso das propias elaboracións. É un mercado no que se pode ver mercancía, produtos elaborados por mulleres, produtos de alimentación, produtos de artesanía, elaborados por mulleres e casi todos do ámbito local. Tamén hai algunha artista invitado, como digo eu, porque ao final moitas son artistas, porque o que elaboran ás veces son obras de arte, especialmente cando falamos das de artesanía, pero tamén en temas de alimentación. Os produtos ofertados nesta feira abarcan moitos sectores. En nuestro caso, pues hacemos artículos con cuero, que es todo cuero de curtición vegetal. Nos vendemos, criamos, vendemos produtos de porco celta exclusivamente. Somos un obradoiro pequeno e facemos mermeladas con fruta da zona, do condado Paradanta. As artesáns valoran de forma moi positiva a realización desta feira. Me parece moi importante que se dé visibilidade á muller, sobre todo á muller do campo, que está bastante esquecida. Gústame moito, hai moita xente, está moi animado, é un pobo moi bonito. Pues me parece muy bien, la verdad, porque así se puede exponer lo que hacen las productoras gallegas. Tamén sinalan que para elas é unha oportunidade para aumentar a promoción dos seus produtos. Supón darnos a conocer a outra xente de Galicia. Que es un orgullo, la verdad, estar aquí y bueno, y dar a conocer nuestros productos. Visibilidade sobre todo ao noso produto, darlle visibilidade ao que facemos. Ademais dos stands, a feira contará con diferentes actividades para dinamizar o mercado. Actividades como un show cooking organizado polo Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés, actuacións musicais e xogos pros máis pequenos. A feira estará aberta durante toda a fin de semana e a entrada é de balde.